Coruña consolídase como porto de referencia do turismo de cruceiros. Hoxe coinciden 4 buques na cidade e a marea de visitantes faise notar na rúa Siria. Si, estes 4 buques xigantes que hoxe visitan a Coruña suman máis de 14.000 visitantes entre tripulación e cruceiristas. Unha marea de xente que, como vedes, abarrota hoxe a cidade, facendo visitas a pé ou en bus pola contorna. Trátase dunha xornada de moitísima actividade na hostalería e tamén nos comercios. A autoridade portuaria estima que esta visita teña un retorno económico para a cidade d'1 millón de euros. O turismo de cruceiros deixa unha imaxe impactante no porto da Coruña. 4 xigantescos buques, o Arbia, o Celebrity Apex, o Deutschland e Europa, coinciden na cidade e con eles máis de 14.000 visitantes entre tripulación e pasaxeiros. Ofrecemos un tour panorámico por La Coruña, empezando, salimos de allí de Parrote, vamos en la primera parada a la Torre de Hércules y luego al Monte San Pedro. Bonito. Bonito. Okay. It's very good. Yes, I like it very much. Yeah, I like it. En bus, a pé ou en tuk-tuk percorren a cidade herculina facendo parada obrigada nas terrazas. We're looking for some tapas. Tapas. Yes. Hopefully get some tapas and some sangria. E entrando despois das tapas nas tendas, cun impacto económico previsto d'1 millón de euros. Pasounos de cruceristas que repiten ano tras ano e veñen á tenda, sacase a foto co burriño Paco. O sea, experiencia moi positiva traballar con a xente. Inda que sea un crucerista nesta época moi económico, no medio de tanta xente sempre hai xente disposta a levar un recuerdo da Coruña. E nada mellor que as xoias, claro. Xoias ou recordos do Deportivo, unha das poucas cousas que os cruceiristas coñecían da cidade antes de pisala. Bebeto, yeah. Oh, Deportivo La Coruña, of course I do, yeah. Este é o segundo día con máis cruceiristas da historia do Porto da Coruña, só superado por unha escala quíntupla en 2025, que desembarcou máis de 15.000 visitantes.